A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast. A memoria oral nos centros educativos. Benvidas e benvidos á Biblioteca Humana de Galicia. Nesta Biblioteca Humana estamos escoitando a unha muller que se chama Loliña Mosquera e que ten 90 anos, case, e que é a filla deste home, do vello dos contos, que foi o David Broncano dos anos 30. José, Leire, estamos neste colexo, moitísimas grazas e a todos os compañeiros e compañeiras de quinto. Vos sabedes quen é David Broncano? Non, a verdade é que non. Non sabedes, pensei que saberíades. David Broncano é un dos grandes, das estrelas mediáticas, un home que ten un programa que se chama La Revuelta. Eso sí que sabedes o que. Eso só o nome. Eso soa vos a todos. Pois este home, Xosé Mosquera Pérez, nos anos 30 en Galicia, era unha Galicia moi atrasada, moi analfabeta, onde a radio, de repente, era un medio de comunicación que chegaba ás casas de moita xente e que chegaba a través das ondas, a través, pois eso, do aire. De feito, os que facían radio chamábanlle os senfíos, senfiístas, porque aquilo era como un milagro, que a voz puidera viaxar a través das ondas. Gracias a esta muller que está tocando piano e a que escoitamos, unha nana. Non nos vayamos a quedar dormidos e dormidas, pero sí que vos quero falar dun soño feito realidade, que foi o meu soño. Eu son Aser Álvarez, estudiei primeiro Ciencias Políticas, despois Xornalismo, e houve un momento no que quixen dedicarme a isto de contar historias. Entón, decidimos facer un proxecto que se chama pois a Biblioteca Humana de Galicia. Decidimos recuperar a historia da radio en Galicia, de este home do vello dos contos, que nos fixemos un certamen de podcast, no que vos animo a que participedes todos e todas, e fixemos un proxecto despois que se chama a Biblioteca Humana de Galicia. Se nas bibliotecas normais hai libros, que haberá nunha biblioteca humana? Leire, ti que crees? Non sei. Humana, persoas, non? Ti que crees, José? Eu creo que habrán como a historia de humanos. Eso, porque gracias a Loliña Mosquera, a esta muller que toca o piano, que é a filla pequena do vello dos contos, de Xosé Mosquera Pérez, puidemos recuperar a súa historia. Unha historia que estaba moi esquecida e que puidemos recuperar nestes dous libros que fixemos e que, de algún xeito, nos fixeron pensar nese soño de facer o primeiro certamen de podcast en galego. Entón, nesta Biblioteca Humana de Galicia, o que nos facemos é recoller a historia de persoas como neste caso Loliña Mosquera, a que eu chego pois porque comezo a traballar na radio en Galicia, en Santiago de Compostela. A de Santiago foi a primeira emisora de radio que se fixo en Galicia e gracias a iso conseguimos chegar a recuperar a historia do vello dos contos, que era unha historia totalmente esquecida e que xa non se coñecía. Vos sabedes algo do vello dos contos? Leire, José? Non. Non sabedes? A ver, a mí dixeronme algo en clase, Sí. que Xosé Mosquera Pérez, que íbamos a facer algo dun concurso, eu sei. Eso son uns premios de podcast onde vos convidamos a participar, uns premios de podcast. Básicamente, sabedes o que é un podcast? Sí. Bueno. De feito, este colexio fai cada mes podcast. Perfecto, pois entón vos sodes xa consumados podcasters que podedes optar a uns premios maravillosos que hai este ano, que nunha gala de entrega de premios que faremos no Instituto Rosalía de Castro antes de finalizar o ano, e entón estades convidados e convidadas. Pero sobre todo o que vos quería contar hoxe é como eu chego ao vello dos contos. Eu chego ao vello dos contos a través da curiosidade, das ganas de coñecer a historia
do medio de comunicación onde eu traballei, e entón eso fíxeno pois pola curiosidade que me levou a preguntar, a querer saber máis, e iso é o que vos convido a vos, a facer eso, a que vos tratedes de, nas vosas casas, preguntarlle a xente maior que vive convosco, porque realmente, se nós nos comparamos cunha árbore, a xente maior poderían ser como as nosas raíces, non? Sí, É ten de sentido. onde vimos. Vos tedes avós, aboas, Leire? Sí, Ti tes, que anos teñen, por exemplo, os teus avós ou avós, máis ou menos? 60. Ah, son moi noviños. E a que se dedicaron, sabes? En que traballaron? En unha fábrica. Moi ben. E ti? Eu teño hasta unha bisaboa. Que ben. Que anos ten a bisaboa? 93, creo. E donde vive? En Portugal, de feito, a miña nai é portuguesa. Que guai. En que zona de Portugal, sabes? Braga. En Braga. Que bonito lugar. Pois moi ben, pois xa tes aí un fío do que tirar. Porque eu arrepíntome moito, ahora que me dedico, eu dedícome a facer, teño unha produtora, e dedícome a facer cine, a facer películas, a facer radio, a facer podcast, a facer exposicións, e arrepíntome moito, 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 eu que teño feito un montón de documentais de persoas diferentes, de non ter recollido a historia da miña propia familia. Eu xa non podo falar cos meus avós ou cas miñas aboas, si cos meus pais, pero non cos avós e cas avós, nin cas bisaboas, que tamén coñecín, a unha, que era unha muller maravillosa. Entón, para que non vos arrepintades disto, nós creamos este proxecto que se chama Biblioteca Humana de Galicia, onde vos convidamos a que collades os vosos teléfonos móviles, as vosas gravadoras, como esta que temos aquí, e que simplemente escoitedes, que aprendamos a escoitar o que nos poden decir as nosas aboas ou bisaboas. Sí, José, dime. Que eu nacín en decembro de 2015 e o meu bisavó morreu en marzo de 2015 por un ictus. Que era o marido da túa bisaboa, da que Sí, vive en era. Braga. Como se chama? A bisaboa Noemia, o pai Mario. Mario. E a que se dedicaban eles, sabes? Un pouco da súa historia. Eu sei os meus avós, que era tamén traballaba nunha fábrica, eles. Bueno, pois xa vedes que tedes aí un fío do que tirar, todos e todas tedes persoas maiores nas vosas casas. Nós non somos árbores, somos persoas, somos seres humanos, e polo tanto, nesta Biblioteca Humana de Galicia o que vos convidamos é a que escoitedes, a que recollades esas historias, que vos conten como era cando eles estudiaban no seu colexo, como vivían eles cando tiñan 8, 9 ou 10 ou 11 anos, que facían, a que se dedicaron, donde vivían, como era aquel mundo no que eles vivían, e con eso que podamos crear podcast. Que vos parece a idea? Leire, Ben, gustache? sí. Sí? Tú sabes moito da historia da túa familia? De onde No. viñan? Pois... E ti, José? Eu, sí, bastante, de que os meus outros avós viven en no concello de Ponteceso. Sí, Ponteceso. Sí, pois, bueno, de feito, en Corme, que unha parroquia, bueno, non moi grande, pero... Sí, eu coñezo ben Corme. Ainda fixen un vídeo, despois vouche deixar un vídeo dun que fixemos en Corme falando coas redeiras de Corme, cun percebeiro e... Sí, eu teño visto algún deles. Sí? Pois a ver se che gusta o que acabamos de facer agora, hai pouquiño tempo, que se chama Legados con Futuro. Sabedes o que é o legado? Non? O legado é o que nos queda das anteriores xeracións, da xente que non está aquí xa. Por iso é tan importante que a xente maior que nos rodea, a xente da nosa familia, e non só da nosa familia, pero polo menos empecemos polo máis próximo, non? Empecemos pola nosa familia, por conocer a nosa propia historia, porque iso nos vai axudar, eu creo, moito. E non sei que opinades vos, a topar o noso camiño, a topar o que queremos ser, a entender como somos, non? Non vos parece? Sí, Gusta vos a música que toca Loliña? sí. Pois vamos a subirla Está un pouco. moi ben. 90 anos. Bueno, pois as
así imos deixando esta Biblioteca Humana de Galicia. Vou vos deixar aquí un agasallo de Nadal, que son uns cortes de voz de Loliña Mosquera, desta niniña de 90 anos, que grazas a quen existe hoxe un premio de podcast que se chama O Vello dos Contos. Grazas a súa memoria podemos recuperar a figura de Xosé Mosquera Pérez neste libro, por exemplo, ou neste outro que fixemos sobre os inicios da radio en Galicia, e gracias a ela pois tamén temos un novo libro humano nesta Biblioteca Humana de Galicia que espero, como é un proxecto colaborativo, contamos con todos e con todas vós para que sigades axudándonos a facer máis grande. Dime, José. A música de Lola era cun órgano ou cun piano? Boa pregunta. É cun piano. Cun piano ele empezou a tocar o piano porque o seu pai, Xosé Mosquera, a quen lle gustaba moito facer teatro, que eu sei que a vos tamén vos gusta facer teatro. Ele era un home de teatro e entón caracterizábase como un home dos que viñan aquí á Carballeira de Santa Susana, a Santiago, a comprar ou a vender gando, para que a xente se identificara con el. Cando lle falaban, que sabía que lle falaba alguén dos seus. Entón ele caracterizábase pois como un dos paisanos que viñan con as chancas, calcetís de lá, fumaba. Eso sí, daquela era moi habitual, porque non sabían que era tan malo fumar. De feito, o vello dos contos, Xosé Mosquera, morreu dun cancro provocado, entre outras cousas, polo exceso polo consumo de tabaco. Claro, que é algo que acabou facendo que morrera moi novo. El morreu no ano 1965, hai agora anos que morreu. Cantos anos hai? A ver, quen lle gustan os números? A min. A ver. Do 65 ao 2025, cantos anos van? Primeiro, a 100 restamoslle 65. Ben. 35 máis outros 25 que estamos no 2025 serían uns 60 anos. Ben. Un aplauso, por favor. Pois moi ben, con este aplauso damos por rematada esta pequena xanela da Biblioteca Humana que fixemos aquí no vosso centro educativo, aquí en Compostela. Moitísimas grazas por acollernos. Nada. Graciñas a Romina, graciñas a David, porque é moi importante na vida ter vos profesores, como tedes vos, porque realmente os profesores vos son os que nos axudan tamén a topar o noso camiño, do mesmo xeito que escoitar as historias dos nosos maiores nos axudan a saber quen somos, de onde vimos e onde queremos ir. Así que nada, que teñades moi bo camiño e moitísimas grazas. Un aplauso para vos. A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast.